Moi boas tardes a todos e a todas. Estamos outra tarde máis por aquí. Hoxe, como sempre, como todos os días, traemos unha persoa especial para compartir estes ratos de cuarentena obrigatoria que temos que sufrir e padecer todos e todas. Nada, espero que disfrutemos hoxe moito falando con Sabela. Xa está por aquí. Ai, miña tos, miña famosa tos. Pois xa se está conectando a Sabela. Hola. Que tal? Moi ben, aquí estou. Moitas grazas por participar nestes experimentos de cuarentena. E así, bueno, alegramos un pouco o día a todos e todas. Que tal? Como levas isto? Bueno, eu ben, son bastante caseira, entonces bastante ben, a verdade. Teño moitas cousas que facer, así que non me aburro. Estás sacando proveito ao máximo partido. Sí, estou sacando proveito, a verdad que sí. O principio pues fixese un pouco raro, pero agora xa estou como máis habituada. Pois, o primeiro é nada, iso, agradecerche que compartiras este ratiño con nós, que te unas a estes experimentos social. E nada, vouche facendo preguntinhas que mandou a xente. Vale. Sobre como estás levando a cuarentena, mas tamén, bueno, inquietudes que ten a xente por saber sobre ti. Perfecto, si me encántame. Ves que estou lendo a pantalla, que estou lendo todas as preguntas. Vale. A min iso costa un montón. Si, sí, eu acabo de descubrilo agora. nestes experimentos. O sea, o meu primeiro pues directo foi fai uns días, ademais, Nunca fixera un directo. Que dís? Sí. Acostumada. No, nunca fixe un directo, só o outro día. Puxe un pouco nervioso ao principio, pero despois dixen, bueno, xa está. Eu confeso así que estamos en petit comité, e cada vez que llevo o botón de crear directo, están más pernas tremendo, porque non sei quen está aí detrás. Total. Pois, preguntan por aquí, con que artistas te gustaría colaborar? Con que artistas? Bueno, pois gustaríame, a verdade, moito colaborar con artistas da esfera indie, porque que pois pola que máis me movo, pois véase, o que sei, Beto Stamorla, véase tamén Vega, pois despois con artistas galegos, con Guadi Galego, pero aí estou segura de que algún día sairá algo, non sei cando. pero sí, pois así, o que pasa que eu tampouco son moito de, o sea, supoño que isto o digo porque me gustan esos artistas, non? Pero despois, cando quedo con artistas que o mellor pois non escoito o seu estilo de música, etc., tamén me sorprende moito, salen cousas moi guais, porque ao final é como que faz unha mezcla aí, non? Do que ti escoitas, do que ti compós, etc., máis a outra persona pois, que ven doutros estilos. Entonces, bueno, con quen salga algo guai. Por aquí tamén preguntan, referido a unha faceta túa que se descubriu cando comezaches, non, cando entraches na academia, que a túa vinculación ca música non só é, por mellor, algo que tes dentro, senón unha forma de compartilo, e de onde veo a idea de estudar musicoterapia, non? Pois, mira, eu cando, bueno, pois cando che mandan que tes que decidir, non, o teu futuro, que é algo super paradóxico, pero sempre tiña, o sea, tiño moi claro que eu quería estudiar música desde pequeniña, estudiei desde pequeniña, pero tamén tiña moi claro que me quería dedicar a algo relacionado ca saúde. Dábame un pouco igual, a verdade, en un principio. Eu quería algo relacionado ca saúde. E cheguei a terapia ocupacional. Entón, en terapia ocupacional, a verdade é que tamén pues, tiña profesoras máis especializadas pues, noutras áreas, pues, terapia estía con animales, musicoterapia, etcétera. Eu xa andaba ca mosca detrás da orella da musicoterapia, porque claro, eu non me quería dedicar á música como, o sea, eu viña do conservatorio e non me quería dedicar á música como os meus compañeiros, igual pois a intérprete ou dunha orquesta, etcétera, non? Entón, pois busquei esta saída, e a verdade é que dende primeiro de carreira dixen, vale, cando acabe, vou a facer iso. A relación descubrindo un pouco, investigando sobre ti, levas como no mundo da música dende sempre, como que en di, non? Que fixeches un montón de cousas.
Eres clarineterista, o bueno, ¿cómo se diga? Clarinetista, sí. Bueno, como buscar en el diccionario, no sabía cómo se diría. Cantas, tocas piano, ¿de dónde Bueno, te sale el mal toco piano. piano? ¿Qué Sí, para ti la música? a ver, la verdad es que cuando me preguntan así mítico en las entrevistas, ¿en qué momento te eché conto de que a música? No, o sea, y no tuve un momento ahí, ¿sabes? De dices, oh Dios, a música era un cabiño, no. O sea, yo siempre, pues eso, nací en una familia con músicos, a música formaba parte de mi vida diaria. Pues a música para mí foi un canal de expresión bastante grande, a verdade. Eu penso que é o que máis me chama a atención da música, ao fin e ao cabo, que a capacidade que ten de expresar, e non só a xente que é músico ou que se dedica a música, hai moita xente que non se dedica a música e que a través dela é capaz de expresar cousas que non é capaz pois falando ou con outra linguaxe. E iso é o que máis me chamou a atención cando eu tuve en consciencia, non? De por que me gustaba tanto isto. Bueno, da túa parte, da túa historia nisto na música, que fores alumna de Rosa Cedrón. E por aquí preguntan se vas a fazer algún tema con ela ou con Lucía Pérez. Pues con Rosa Cedrón, oxalá, o sea, eu por mí faría con temas con todo o mundo. Pero claro, a veces non é tan fácil, pero tamén eu penso que agora estou nun inicio desta etapa, aínda que xa pasou o tempo dende que salín do programa, pero é un inicio onde onde te estás descubrindo como artista, tal como compositora ou o teu proxecto, non? Entón creo que todo pues, chegará ao seu tempo. Tampouco Bueno, me sí, está. marco, Dios, teño que compoñer con este, teño que sacar algo con este, non, pues si non sería un pouco agobiante. ¿Y cómo le das esto de definirte? Porque eu confeso sinceramente que cando sacaches o teu disco, creo que non fui o único que o flipamos moitísimo porque era como todo moi, o sea, será moi sí, no, eu creo que además lendo os comentarios, ¿no? Nos vídeos en mil redes era de acábanos de sorprender co que acaba de facer. Eu hasta En de plan, inicios non ¿qué sabíamos. esto? ¿Cómo etiquetamos esto? A ver, ¿dónde lo ponemos? Sí, totalmente. Era como eu esperábame unha cousa totalmente diferente a que fixeches. Sorprendiume para mellor. Pois, a ver, a verdade é que eu penso que en xeral son bastante así. O sea, non bebo dunha sola fonte. Entonces, eu penso que é imposible que faiga un solo tipo de música, ¿sabes? Pero bueno, tamén era consciente que ao ser o primeiro traballo, pois xa solo polo tempo que tes para facelo, porque non coñeces realmente como funciona a industria, como tes que facer, etc. Entón, cando acabas o proceso, é cando realmente o comezarías de novo. Dirías, vale, isto aquí non vou facer así, fareino desta maneira. Entón, tamén, supoño que por ese proceso de aprendizaxe que fun facendo, pois había temas que pues, eran de un estilo e temas de outro, non? Pero bueno, tamén o que estou facendo agora en realidade do que levo composto ata agora non é tampouco dunha sola liña. Porque cando, no, en canto fai un tema que se parece a outro, xa digo, xa son moi iguales, paso. Pregunta, estaba antes intentando buscar a pregunta que te hicieron, era, ¿vas a hacer así algún tema muy movidito, muy de moverse tal? Y el cierto es que quien te sigue sabe que a ti un rollito de bailar, verbena y cosas así, yo creo que te encanta. ¿Vas a Sí. hacer algún día algo así semejante? Encántame. O que pasa é que cando me poño a compoñer, creo que o meu ser interior vai por outro lado, ¿no? O ser interior de composición. Certo é que neste último período hai cancións máis a tope de pum, pum, pum. Eso sí. Bombo a negras, como digo eu. Pero cóstame compoñelas, a verdade, cancións movidas. Pero bueno, todo se aprender. Por aquí preguntan algo que, bueno, supoño que sabemos cal é a resposta, non? Cal é a túa participación o té, se te cambiou a vida. Cambiou a vida bastante.
No, non fun consciente, o sea, era consciente de que me cambiou a vida cando saín. Non era tan consciente cando entrei, a verdade, porque non... Supoño que, o sea, o meu objetivo na vida nunca foi só un. Porque, claro, a música relacionaba con outras moitas cousas. Entón, claro, eu cantaba e compoñía, etcétera, pero ao mesmo tempo pues, tiña tamén o meu traballo de terapeuta, etcétera. Entón, pasar a dedicarme exclusivamente a vivir da música, pero con respecto a min, costoume un pouco, a verdade. Porque eu para compoñer bebía moito pues, das historias das persoas, da miña relación coas persoas a través da música, etcétera. Entón, encontrar a inspiración saindo desa rutina costoume un pouco. Entonces, cambioume moito, pero bueno, agora xa empezou a ver a luz. Tamén é que mandaron un millón de preguntas e eu estuve nas lendo antes. O problema é que ahora buscas para poñelas para que se vese por aquí e non as atopo. É que, ali, Bueno, pero ningún... se non podes facelas ti e non pasa nada. Para iso, que se a xente Claro. ve que estou dicindo a súa pregunta non é por mal, é que non son capaz de buscalas. Claro. Isto é Preguntaban riguroso de... directo, é o que pasa. É un problema de ser entrevistador, productor, cámara, mil cosas, a Pues veces, sí. non. Preguntaban... varias preguntas que van pola liña de que cando entraches na academia ibas coa idea de cantar en galego ou se dentro da academia sentías que o tiñas que facer? Se foi casualidades que o tuveras que facer? Esto, a verdade é que me preguntou moita xente cando saín, e a min chamaba a atención despois co tempo, xa, pois pues, ibas entendendo, non? O fenómeno que se creou cando estaba dentro, pero non, o sea, en ningún momento entro en OT e digo, vou entrar en OT porque vou a cantar en galego, sexa cando sexa, non. O sea, é algo moito máis natural porque tú cando estás en OT, para ti eso é a túa vida diaria. Entón, tú tomas as decisións en función pues, do que ti sintes e do que ti es. Eu son unha persona que toda a vida cantei en galego, toda a vida compuxen en galego, e así foi. Que supuxo para ti cantar en galego? Porque, se non me lembro mal, dixérache, Noemi, outra canción en gallego. Como estás arriscando, Isabela. Foches valente. Que pensabas naquele momento? A ver, eu, por exemplo, o sea, a primeira, Benditas Feridas, foi como super clara, en plan, mira, teño que cantar isto, porque se me vou, pois voume ben, en fin. Na segunda que andei en galego, que foi Negro Carabel, elixín outra, funme a cama, elixín outra que non era en galego, era outra canción que me gustaba, funme a cama, unha media hora despois, levanteime, falei a todas as cámaras, por favor, subide, teño que cambiar a canción. Literalmente todos, pero sabela, tal, teño que cambiar a canción, teño que cantar esta. Entonces, esa, ben, o sea, dixeron, vale, tú canta que queiras. E nada, final, sí que foi, eu penso que foi aí cando me dixeron outra máis en galego, creo que foi aí, non me acordo. E na final é que eu xa solo pensaba en disfrutar, o sea, que me daba igual, en realidad, era como, a ver, a verdade é que dicía, eu non vou gañar, o sea, non vou facer algo como para gañar, para Dios, mirade o que sei facer, sabes? Entonces, esa era unha canción que dixen, joder, ten un mensaje moi claro e creo que é importante para este momento. Ti foches consciente, claro, cando estabas dentro non tiñas nin idea, pero ti foches consciente que puxeches de primeiro posto todos os temas que escolleches en Spotify en Galiza. É dicir, mentras ti estabas dentro, Spotify en Galiza só se escoitaban cancións no número un. Ti eras consciente de que tiñas ese poder. No, no, que va, para nada. No, e aparte que, o sea, nin cando entrei, nin realmente cando salín, porque non sei se vou malo, a verdade, pero non son moito de mirar, sabes, en plan, a ver que pasa os números, ou a ver esta canción, ou a ver tal. Entonces, como que non me entero moito desas cousas, a verdade. Preguntaba así para un pouco romper o tema, como que estás facendo no teu día a día de corentena? Porque, bueno, os primeiros días podes organizar ben, pero despois chega unha rutina moi rara. Que fas para romper esa rutina? A ver, eu é que a verdade teño que dicir que como agora mesmo traballo desde a casa,
salvo que vaya pues a algún estudio, alguna reunión ou algo así, pero que o a maior parte do tempo eu traballo na casa, entón pois non se me fai tan complicado, mellor que outra xente que pois a súa rutina de traballo ten a fora da casa, entón diferencia, non? Entón eu xa teño o meu espacio para traballar e é máis fácil, queres que non. Pero bueno, nada, eu máis ou menos sigo facendo o mismo. Teño máis tempo para pa ler, para ver películas e para vaguear, a verdad. Pero si sí, eu levándome para mañá, pois baixo a Loliño, que é o meu can. Desayuno, despois normalmente xa me meto no estudio ou fai un pouco de deporte, depende se si o faigo pola mañá ou pola tarde. Pero casi todos os días faigo un pouco de deporte porque, bueno, a verdade é que me gusta e axúdame a liberar un pouco de enerxía, pero se non pola noite, sí que non durmo. Así de confesións, ¿eres das que está mantendo unha dieta saludable, equilibrada, ou estás tirando a pasta e as latas como estamos facendo algo? A ver, vai por días, vale? Teño que confesar que vai por días. Hai días que me vexo inspirada, vexo moita verdura na nevera e digo, a tope, vamos. E hai outros días que vexo as palomitas, que vexo a Nutella e digo, a tope por ese lado. O sea que depende, pero bueno, normalmente cuídome bastante. Están preguntando por los comentarios muitísimo, tamén lo preguntaron muitísimo nas preguntas estas das stories, sobre o teu can, é súper famoso, todo o mundo está Sí, más que a mí. preocupadísimo por él. Pregunta, desde cando tes a Loliño? Desde que tenía el niño, pues desde fai 5 años y medio o así. Llegó cuando tenía 4 años y medio. Y ahora ten 10. Sí, 5 años y medio. Non sei se é certo ou se o lin mal, pero ti estuveches replantexando vir a Madrid porque non tiñas piso para o can. Pode ser certo isto? No, a ver, o tema foi, no, o tema foi, eu saín de T, eu dixen, non me vou ir a Madrid, o sea, eu tiña claro que eran demasiados cambios como para ir encima virse a Madrid, que era unha ciudad que a priori a min non me encaixaba moito, porque uso moito de monte, praia, etc. Entonces quedeime o primeiro ano, quedeime en Coruña, maravillosamente. Que pasa? Que despois daste conta de que gastas máis euros en avións que en outra cousa. Entonces dicen, vale, esto non pode ser porque si gasto en avións non podo invertir noutra cousa. Entón vindo para aquí. O problema de buscar piso para Lolo foi na Coruña, de Ah, feito. vale. Claro. Pensé que era aquí. No, porque eu cando me fun para o hotel, pois pues, deixei o meu piso, eu vivía sola e deixei o meu piso, despois para buscar outro, problemón tremendo, o sea, ninguén quería alquilarme o piso polo can. Eu dicindo, pero podedes vir coñecelo, podedes vir o que queirades. E nada, nin caso. E, bueno, pues nada. E ao final tomamos un, pero vamos. No, aquí en Madrid non houve problema porque tamén coñecíamos os dueños, etc. Pero Ah, a vale. pri non lle gusta moito a xente. O los niños non lle gusta. No, digo que a xente non lle gusta moito alquilar os pisos Ah, en cas. vale. Loliño gusta Sí. a todo o mundo, hombre, Loliño é maravilloso. Estaba flipando. Despois traigo para que salude. Pregunta tamén por aquí. Pregúntanos moito, sobre todo as contas que te siguen, as contas fans. Que é o que máis te gusta, non, dos teus amoriños, que son a xente, os abelistas, que éramos dun Sí. primeiro, o exército abelista. Que é o que máis te gusta deles, ou como te trata? Sí, pois a verdade é que o que máis me gusta deles é que son moi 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 respetuosos. Eu os valoro moito, eu, o sea, vai coa miña actitude de non meterme en cousas que non son o importante, sabes? E creo que eso respetano moito. E despois obviamente que me apoian a tope. Eso para pues para unha artista, tanto que esté empezando como a que non, é o básico, pero despois tú vives dos directos e da xente que te escoita. É que creaches, é que eu falo sempre dende o meu círculo máis preto, non? Porque non son capaz de saber que pasa moito máis alá, pero creaches es un exército sabelista moi grande. Eu que había séculos que non seguía o té, descarguei unha aplicación para votar todos os Gracias, días, Carlos. todas as semanas, para que saíras adiante, seguiras no programa. Era así. Creaches iso, un exército de persoas que te apoiaban brutal. E incluso me acordo que te poñían o título de Sabela a Reina da Galiza. Era... Sí, Ibas flipado. vai, que cando saín, a verdade é que, claro, ao principio non te das conta de todo, pero depois vas vendo
chegou un momento que dixen, dame rabia non vivilo desde fora. En plan, non enterarme de todo isto cando pasou. Porque, joder, porque realmente era como moitísimo cariño que ao principio non entendía, en plan que recibía moi ben, pero que non entendía. E despois tamén, pois eso, faz firmas, non sei que, pois vas coñecendo a xente, e tamén é máis guai, sabes? Porque ao principio é como todo virtual, entonces é como raro. Es perdón porque estoy mezclando temas de un lado para otro, Tú nada, tú pero botalleo, así voy contesto todo. tomando. Creo que más botas de menos de Galicia estando en Madrid. É que isto preguntamos sempre, que boto de menos todo, a verdade. A ver, é que Madrid está ben, pues, por traballo, porque ao final pues, a maior parte dos artistas están aquí, a discográfica está aquí, etcétera. Pero, o sea, a miña mente está en a ver cantos anos boto aquí para irme palo, outra vez. O sea, Es eso que é iba a así. decir ahora de chocala porque estoy en la misma situación que ti, era como totalmente de acuerdo. É que se tiene sé, y a ver, que obviamente tamén aquí, pues eso, todos os meus compañeros e compañeras do TE, a maioría están aquí, xuntámonos moito, me refiero, a vida social, pero claro, eu son moito de naturaleza, e aquí, para pillar un pouco de naturaleza en solitario, tes que ir en coche mogollón de tempo. Algo que non me gusta moito é como invertir moito tempo en desplazarme para que despois te quede menos tempo en disfrutar, ¿sabes? Pero bueno. Onte fixeron unha pregunta a Gonzo, fixeron polos comentarios, e vou xa facer o mesmo a ti, porque Gonzo tamén como reside entre Galicia e o mundo, por decirlo así, Sí. preguntaronlle, ti que tes na neveira, tes Mao ou Estrella Galicia? Hombre, Estrella Galicia. Mira que eu non bebo, pero aí Estrella Galicia na nevera. O sea, eso é así. Era únicamente por decir que hai Estrella Galicia na casa. Correcto, correcto, correcto. Eu, mira, o meu mozo e eu non bebemos. E outro día bebe unha Estrella Galicia e digo, agora que estás confinado aquí, o sea, non entendo nada, pero bueno. Es que se ponen malas, si no se beben. Ah, vale, eso non sabía, ves. Preguntan No, por pero aquí. na miña época Dime, dime. festivaleira sí que bebín, eh. Teño que confesar. Me estás diciendo que ahora no bebes. No, no, non bebo, non bebo. De verdad que non. Nada. No. Nada de nada. Os meus compañeros poden corroboralo. Hombre, se hai unha boda ou algún evento especial, sí, algo bebo, eh. Pero de Mozos, mozas normal, que non. nos estades escoitando, vamos a seguir los consejos de Isabela. Eso. Disculpas a hijos de Rivera, pero íbamos a tener que dejar preguntas así trascendentales que estuvieron saliendo también esta semana, moito que le preguntaban, ¿consideraste feminista? Sí, ¿O qué es para 100%. ti el feminismo también? 100%, o sea, hoxe en día, o sea, eu creo que nunca concibín a miña vida sen ser feminista, dende que teño uso de razón, entendo o movemento, pero é que ao final é que hai tantas áreas nas que te das conta, o sea, na vida diaria, Directo. non sei se cortou. ¿Estás me escuchando? Sí, eu a ti sí. Cortouse un Vale. segundo, pero sí. Cortóse cuando comenzaste a falar lo más importante. Non pasa nada, non pasa nada. Digo que ao final daste conta, vas vendo todas as inxustizas que hai, pues, no eido personal, no laboral, no social, e máis de ocio, etcétera. O sea, para min é impensable que haxa esas inxustizas. Obviamente por calquer tipo, o sea, ninguna injusticia está justificada, pero en este caso, hablando de feminismo, pues por el hecho de ser mujer o no, o sea, que como que me parece difícil no serlo, ¿sabes? Cóstame moito entender. Intento ponerme pues na pel de esa persona que no lo comprende, pero cóstame. Pregunta tamén por aquí se, que tal a relación cos outros galegos do TEN, porque agora xa sodes uns cantos, que tal vai a relación con eles? Pois, a ver, a verdade é que eu do primeiro ano, o sea, falei ao principio con Miriam, etcétera, con Roy, e co que quizás máis coincidín, entón é que ao mellor teño máis relación, encima fixemos a gala de fin de ano de Luar xuntos, que foi maravilla, entón é co que máis relación teño, a verdade. E despois, Eva, que é a de este ano, pois falei o rematar todo isto, porque aparte da situación que tiveron eles non é moi fácil de digerir,
Eso, entonces, nada, quedamos en un café cuando vaya para Galicia. Preguntaban también, para que te molles un poco, si te has algún preferido o preferida de este año. Pois, a ver, gústame moito Mayalen. Encántame porque a nivel de música, gústame moito a música que fai. Pero tamén me gusta Anne, tamén me gusta Gerard, Gerard, non sei como se di Gerard. exactamente, Gerard. É que depende do nombre, hai veces que si o acento nunha ou noutra. Sí, en xeral, pero bueno, tamén é que sabes que pasa? Que joder, no programa dame a impresión de que non, supoño que eu tamén porque non o sigo, o mellor como sigue unha persona que sigue, eu, pues eso, vi as galas, etcétera, pero non seguía despois o que é o día a día, tanto o mellor como a persona que o ve. Pero eu decido se me gusta ou non unha vez que sacan os temas. Sabes, como que empezan a rodar artísticamente. Antes pareceme un pouco, non sei, raro, porque en realidad estás xuzgando algo que lles ven, sabes, posto, etcétera, entón pois pues, non sei. A mí está falando a Sabela de hai un ano, pode ser. Pois pode ser, non o sei. A verdade é que, mira, eu tampouco, o sea, sinceramente, eu non vi a OT tampouco, o sea, como programa. Vino, pois eso, anterior ao meu, a partir, pois non sei, da metade, porque falamos un montón de Amaia, etcétera, digo, joder, pois vou ver a ver que pasa aquí, non? Emoloume, pois eso, a partir de aí, pero tampouco son como ir, non suelo ser fan das cousas, sabes? En plan de velo aí a tope, etcétera, entonces... Preguntan por aquí si vas a sacar un disco completo en galego. Non sei, o mellor sí, pode que sí, pode que non, como Pode dicía ser que non Pemán. marche o mellor, pode que se estea algo traballado. A ver, a verdade é que eu cando me poño a compoñer non penso isto ten que ser así ou non. Unha vez que teño moitos temas, sí que empezo a ver pois, que os une, non? Porque, bueno, depende do pedido, falas dunhas cousas ou doutras, ou estás nun lugar ou noutro, entón, ao final, sempre todo tende a ter unha relación. Pero en principio non sei, o sea, deste seguinte, o que vai a sair despois, non vai ser exclusivo en galego nin exclusivo en castelán, eso fijo, porque teño de todo, entón non creo, pero eu que sei. Ojalá me quede moita vida, ojalá faiga moito, sei algún deles. preguntas así trascendentes. Evidentemente, hay algunas que son un poco, evidentemente, que no, o un costa yo mucho definirse. ¿Cómo te consideras ti? Buena persona. Ay. A ver, eu diría que sí. Eu diría que sí. Non sei, intento poñerme na pel da outra persona para ver como se sinte, intentar que, pues, que o que eu faga non, pues eso, non lle faiga dano, etcétera. A veces é imposible porque pues, un toma decisións que a outro si lle fan dano, etcétera. Pero sí me considero boa persoa, porque eu penso que ser boa persoa implica intentar comprender o que tes ao lado, ou a que tes ao lado. Entón, pois, sí, eu penso que sí. ¿Qué farás cuando remate esto? O primero. Ir para casa, ir a Galicia. Teño clarísimo, desde o primeiro día dixen, pois cando acabe, vou para casa. Sí. Me preguntaban si nos recomendarías algún artista, grupo galego que a ti de verdad te motive o te dé eso, boas vibras. É que eu O algo que esté non son escuchando obxectiva recientemente. aquí, é que nunca son obxectiva en galego, o sea, porque eu por igual galego teño, o sea, é como se si fora a miña nai musical, non sei, algo así. É algo que non podo definir con ela, o sea, non sei, supoño que, o sea, porque mira que non tampouco teño ese vínculo con ningún outro artista, non, que diga, buah, isto a muerte, o sea, dá igual o que fagas. Vou sempre escoitalo con ela, así que me pasa. Pero bueno, últimamente estou escoitando moito tamén música de, o sea, música de Galicia escoito habitualmente, pero Baiuca mólame moito. Estou escoitando moito Artiga tamén agora, que non o coñecía ata fai un tempo.
Mañana imos con Estou. Ortiga, ¿eh? Ah, moi ben, pois, Breno por aquí. Sí, porque, joe, hai moita xente que... O sea, ahora doume conta, antes descubría música, pero como que eu penso que a mí mesma filtrábame máis. Agora non, agora xa é como, a ver aquí que hai. Entón eu penso que ahora en Galicia están facendo cousas moi guais nese sentido. Más E modernas. algún artista galego ou internacional, o que for, que nos digas que estés escoitando habitualmente ou que teñas eso nos teus favoritos de alguna plataforma de música que digas, no, Sabela escoita... É que eu escoito de todo, o sea, me refiero, eu escoito Slayer, escoito Xabier Díaz, escoito, pues eso, Vetusta Morla, escoito música clásica, escoito un pouco de todo. Escoito Y algo, reggaetón, pero algo que non nos tanto, sorprende. pero... Algo que vos sorprende, que non sei que vos pode sorprender. ¿Cómo que? Algo que Non, non mañana sei. saia na prensa, Sabela Ramil escucha, Dios mío, es tenía que ir super ao meu fan de... Spotify. Tería que ir ao meu Spotify, porque teño moi, moi mala memoria, pero tampouco creo que nada sexa como raro, non sei. Buf, hai cada... A ver, vamos un hai de exemplo, todo yo en que este sei. mundo, ¿eh? Igual eu non o vexo raro e resulta que raro. Tamén pode pasar eso, eh. Tío. Voulle dar voltas mentres tanto. Anaquiro, obviamente que escoito, están dicindo por aquí, pero eso non no é raro. O sea, No, eso es eso é... fundamental. Eso, exactamente. Está mal, que me pierdo con estas cosas. Pilipampín. Era muy fan de Pilipampín cuando era pequeña. Cuando era pequeña cantaba copla. Por si no Ah, sabías. sí. Pues eso sí que es de exclusiva. Sí. Yo cantaba copla, mi hermano heavy rock, entonces imagínate el choque que había en esa casa. Sí. Preguntan por aquí algo que pasar de ser eso, ¿no? Una persona anónima a ser una persona reconocible por la rúa, ¿cómo te sientes cada vez que te abordan los seguidores? Entiendo que puede ser tanto positiva como negativamente. A ver, en xeral non me abordan, no sentido de hai xente bastante respetuosa, sempre hai xente para todo, tamén depende da zona xeográfica, eso é así, pero en xeral pues eso, non me abordan, son bastante respetuosos. A verdade, ao principio levaba o peor, porque claro, ao principio, cando sales, como é o boom, todo o mundo fala de eso, entonces todo o mundo está pendiente de eso, porque saben que estás aquí, aquí ou aquí. Agora non, en realidad, pues, hai xente que te reconoce, pero non é o habitual, a verdade. Pero bueno, levo ben, salvo pues, cando teño un día malo ou que vou moi centrada nunha cousa porque teño que facer X cousa e de repente, sabes, venme o choque de, hostia, merda, hola, hola, tal. Entonces, pues, nesos casos, é como que me sinto máis, non sei, rara. Pero normalmente, a ver, non vas co chip de alguén me pode coñecer, pero como que xa tes interiorizado que iso pode pasar en algún momento. Entonces, bueno. Preguntaron algo por aquí, que por los comentarios, que tamén animo a xente que queira mandar comentarios, así tamén sabe la sofle directamente, podéis contestando. Sí. Se te escoitas a ti mesmo. A mí hai unha cousa que non me gusta nada, que vimos a rematar este directo e non lo vou a ver. A Porque ver. morro da vergoña de verme a min. Ti, cando te escoitas, A ver, eu penso que iso, analízate... sí, eu penso que iso é un proceso. Tamén, ao ser terapeuta, todo, o sea, as miñas sesións de musicoterapia todas eran grabadas porque ao principio tes que seguir un exame a través de outro terapeuta máis experimentado para ver que estás facendo as cousas ben, para ver onde podes estar perjudicando, onde podes estar beneficiando, etcétera. Entón, estou bastante acostumbrada porque tiñamos que analizarnos constantemente que accións facíamos para que outro respondese de unha forma ou outra. Entón, estou bastante habituada. Pero ao principio, cando tiña que facelo, o sea, era como, Dios mío, pero mira, ay, por favor, ay, Dios mío. O sea, todas as reaccións eran así, era, Dios mío, ay, mi madre, ¿qué estás facendo? ¿Por qué fas eso? E así. Agora xa é como, bueno, pues mira, fíxeno porque nese momento, pues fíxeno así. E xa está. O sea, sí, o sea, a miña música non a escoito.
Porque eso sí que me dame como máis, sabes, cousa, non sei. Preguntaban por aí unha persoa que coñezo, canto tempo levas sin pisar carballo? Carballo. Localismo a más no poder. Pois mira, dende o último partido que fun ver, dende o último partido que fun ver alí, sí, porque, claro, como meu mozo xogou no Bergantiños, pois iba todos os fins de semana que xogaban na casa, iba, porque son bastante futboleira. Onte, bueno, todo o mundo sabe que Gonzo é do Celta, Felivixen é un pouco embaixador. Sabela de quen é embaixadora. E non me vale que me digas o Bergantiños. No, porque o Bergantiños, a ver, eu son primeiro do equipo no que está meu mozo, eso é así, o sea, dá igual. Calé. No, agora mesmo este ano non está ningún. Pero normalmente, o sea, o primeiro é ese, despois xa. Despois, a verdade, é que son do Barça. Vale. E despois No, é que, a ver, quero decir un, porque senón vanme a decir, no, é por quedar ben. Pero en verdade, é que por min, ojalá estuveramos dous en primeira. Xa. Sabe, o sea, eu o que desexo é que os dous estén en primeira, a tope. Eu que sei. Destacaría cousas do Celta e cousas do Depor. Non sei. Non te mollas, eh? A ver, Non. a canteira xestiona mellor o Celta. Eso é certo, totalmente. Entonces, Estou nun deportivista, pero... claro, nese sentido, a min gusta ademais esa forma de xestionar o equipo. Pero certo é que, o sea, cando vou a Riazor, porque vou moitas veces a Riazor por ver o fútbol, tamén, o sea, tamén me entra a vena de vamos, venga, ¿sabes? O sea, que non sei. Non sei, tío, non sei. Cando hai Está... un derbi, eu quero que empaten. Nunca quero que gane Oh, ningún. qué bonito. En plan, porque digo, no, porque despois vai a haber uns que tal, outros que cual, que empaten. E despois xa a liga que vayan todos ben, pero xa está. Muy bonito isto. Más preguntiñas que che fan por aquí. É que hai algunhas que xa se estivetes contestando. Pero por aquí preguntan moito, sobre todo no localismo puro, cando vas a vir a, abro Aquí. corchetes, introduce o teu municipio. Cando vas a, ou se te has pensado facer iso, empezar a facer iso, non sei como se diría, bolos? Sí, xira, concertos, un pouco de Sí, todo. por o país. Pois mira, a verdade é que con isto, eso é, o sea, con isto que está pasando ahora, iso preocúpame un pouco, porque, claro, hai que ter en conta que todos os bolos que estaban postos para agora van a pasar, a maioría deles, a partir de setembro. Con lo cual, para eu xestionar unha xira de cara despois de verán, porque en verán pois hai festivais, etcétera, e en principio este ano pois non participarei en ningún, vai a ser complicado. Entón, a realidade é que agora estábamos xa preparando o proxecto de xira en sí, pois con os músicos, os temas, arreglos, etcétera, pero agora vai se complicar un pouco. A Ah, verdade. pregunté yo a todos los artistas que estuvimos falando esta semana con ellos, pregunté cómo ves o tema este, non do coronavirus, porque, claro, chega o verán, cando hai máis festivais, máis concertos, pues iso, nas cidades, supoño que, bueno, acabas de dicilo, vai no cambiar todo. Sí, vai no cambiar todo, de feito xa está cambiando. Que claro, o final non é só o que pase agora, todo o que ven despois, que ao final pois, un artista para vivir e sobrevivir é difícil que o faga sen directos. Isto é así, o sea, é difícil que o faga sin que a xente vaya aos directos a escoitalo. Entón, bueno, a verdade é que agora mesmo o único que penso é pois, eu en traballar o que poida e despois as cousas, pois, hai cousas que dependen de min e cousas que non. Entón, eu sempre penso que algún espazo haberá para facelo, sexa unha sala ou non sexa unha sala, sexa outro sitio que acondicionemos para facer un concerto, espacios
seguro que algún haberá. Pues podes facer máis ou menos concertos, pero algunha solución atoparemos, porque pff, eu eso xa sí que non, o sea, sí que xa me ferve a sangre por salir a directo. Como reflexións ou como ves que eso, fai 2 anos ti estabas nun festival saltando no chan e agora estás non un ano máis tarde saltando no escenario? Que che pasa pola cabeza cando pensas iso? É difícil porque hai veces que non o asimilo. O sea, normalmente a mente suele funcionar bastante así, non? Que cando despois dun tempo pues, vas asimilando todo o que pasou anteriormente. Pero bueno, a verdade é que como agora mesmo, antes non o facía tanto, pero agora mesmo vivo bastante no momento presente, o sea, saio do escenario como contenta de Dios, puiden vivir isto, puiden facer isto, a hostia, sabes? Despois o que pase, o que veña despois, é como que, bueno, xa o irei traballando, sabes? Pero tamén teño, o sea, é como que de momento penso a corto plazo, porque tampouco teño nada detrás para ver como funcionan as cousas, sabes? Porque aínda estou empezando nesto, como quen di. Pouquiño a pouco, non? Como se di. Claro. Se tiveras que dicir un sitio no que morres por actuar, donde digas, eu quero sair aquí a cantar, tú sempre quixen. É que eu son moi fan de festivales. O E sea, que te... de salas tamén, o sea, de salas molan as salas, non? Pero son moi fan de festivales e de teatros. O sea, eu imagíname cantando no, pues, non sei, no Teatro Rosalía de Castro, ou no Teatro Colón, o sea, en teatros así grandes de Galicia, morro, en plan, morro por ter un concerto nun teatro. A verdade é que son moi fan dos teatros. E dos festivales tamén, porque como todo enerxía, bo rollo, sabes? Como que che dá, pois pues, que ao final é mutuo, porque o artista dá enerxía, pero que a xente tamén é como que che dá un subidón increíble. Sería que, ao mellor, non sabemos, non falábamos antes que este verán non sabemos o que vai pasar, pero non será raro ao mellor verte en algún palco de algún festival galego nun verán. Pues ojalá, a ver, neste caso, co meu proxecto, non, porque xa non, o sea, non é viable, pero bueno, tuve a ocasión de ir ao Sonrías coa Pegatina e así algúns máis, ojalá, o sea, que me flipa, e que pasou pipa. Digo, subo, me digo, merda, xa teño que baixar. Eso no, pasacho, eso es que estás pasando bien arriba. Sí. Sabemos que xa estamos falando, pero para a xente que te está seguindo, seguramente está morrendo por saber cando vas a sacar un single. Pois mira, o próximo single eu penso que o teño bastante claro cal é. Pasei yo en plan o meu equipo xa fai un tempo, tamén lles molou moito, xa pasei lles, pues, varios dos que vou tendo, porque lles, pues, eso, vamos falando, voulle pasando, etc. Pero desde o primeiro día que fixen ese tema, dixen, vale, este mola. Pero pois pues, fun facendo máis, pero ese é o que máis me gusta. Entonces, sei que al vai ser o single, pero non temos data porque non está grabado. Entón, como non sei cando se vai a poder gravar, pois non teño data, non teño nada. Si calculamos, empezamos a fazer así con dedos, A ver. calculamos chegando a Nadal, o mellor. A ver, en que mes estamos? Marzo. É que outro día dixen que era martes ontes, así que imagínate. Vamos para abril. Hombre, no, eu penso que isto ten que estar, eu penso que para verán, non sei. É que, ¿sabes qué pasa? Que Claro. os tempos non dependen de min. O sea, si por min fose, isto grabado nunha semana estaba listo. Pero despois hai como miles de procesos que eu non sabía que existían hasta que cheguei aquí. E claro, non o sei. A ver, tampouco eu podo dicir verán porque quero que sexa no verán. Pero vamos, que non sei. Cando toque, Sí. básicamente. Preguntaban tamén polos comentarios preguntas moi trascendentais que están facendo estes días e que xa se están repetindo. Que eres máis, de filloas ou de orellas? De filloas. Con ou 100%. sen sangue? Porque eres de Lugo. En Lugo hai moito de sangue. Son 100. O sea, as de con tamén me gustan. Pero na miña casa e na miña familia fanse 100. Filloas en sangue. Encantadísima da vida. Freixo, é que eu chamo de freixos.
Sí, es que es un debate tan grande. Podríamos Sí. meternos aquí en un debate brutal. Pero eso depende de Pero la zona, ¿no? O sea, claro, es es que porque depende de la... en una Sí, zona dime. tiene chavos freixos os que no teñen sangre e fillos os que teñen sangre. Ya, es que eso es tan rico esto de las variantes estas lingüísticas, Habría que porque hacer un estudio o algo, digo eu. seguramente eso hay, ¿eh? Pero Seguramente. yo, por ejemplo, yo como filloas de pedra, es decir, filloas rectangulares a pedra, Sí. para mí es una filloa. Y después, lo que el resto del mundo come, a mí son feixóns. Hostia. Claro, es que es súper... ¿Tiene qué zona eres? Es una pregunta tan difícil. Yo soy de Santa Comba de toda vida, comarca Dos Hayas, pero críeme en Compostela de indicativo, pero bueno. Vale, o sea que no coincidimos en zona, en realidad. Entonces puede No, ser claro, aquí que, esto claro. para mí es el norte. Claro. No, pues eu feixos a muerte. Feixos. Pero otro día Vamos. fixe un rollo de, bueno, unas preguntas ahí en Instagram. Todo el mundo ponía filloas. Así que, no sé. Esto una conta, ¿no? Estamos hablando a través. Acaban de decir que no piséis Santa Comba. A ver, repito, son de Santa Comba de toda vida, a muerte con Santa Comba, se digo, Usallas corre por aquí. Estamos en una conta que se utiliza, ¿no? Para promocionar un galego en Instagram y a ver si conseguimos de una maldita vez que Que o pudiéramos poñan en esto galego. que esté en galego, igual que sea hasta un Twitter, en más redes sociales. ¿Qué opinas da situación da lingua agora mesmo? Como a ves ti? A ver, eu a verdade que se cadra non son unha persona que poida falar diso porque tampouco é que indague moito máis a nivel de estudios, etcétera, non? De como está o tema. Pero bueno, eu penso que pola miña parte, a través da música, creo que é un bon canal porque como que se desliga un pouco da política, que é algo que un pouco me fastidia. Que non entendo, o sea, entendo que na política se fale dos temas que pasan na sociedade para que traballan, pero non entendo por que se como se dice, politiza, Política. non? Politiza a lingua en sí, que é, o sea, a cultura. Todo o que engloba a cultura, non? Eso fastidia un pouco, sempre me fastidiou, non sei se é bo ou malo, a verdade, aí xa non tal, pero bueno, o que me parece que agora, nestes últimos anos, é que a lingua estáse usando para cousas que antes non se usaban. É como que antes estaba pues nunhas áreas, non moi tal, pero agora para facer, pues mismo na música, estilos novos, me refiero, novos que aparecen en galego, non estilos novos en sí, outros estilos de música que tamén se fan en galego que antes non ocurría, como que o galego pois solo se ciñe a un tipo de música, e non se facía outro tipo de música en galego. Entonces, bueno, eso creo que é un avance bastante grande, porque a lingua ten que ser transversal o que ocurre nas sociedades, as inquietudes da xente, o sea, ao final é unha forma de expresarse e sirve para expresar pues, calquer cousa que queiras contar. Pero bueno, supoño que, o sea, quedanos moito camiño porque sigues escoitando cousas que non teñen nin pés ni cabeza, ao fin e ao cabo, o sea, pero bueno. A min fastíame moito, por exemplo, sí que é algo que se dá bastante, que os nenos e as nenas como que a veces que se cambia, o sea, a mellor os pais e as nais falan galego e os nenos e as nenas cambian e se falan en castelán, entón é algo que non, eso é algo que non comprendo moito. Debe haber algún momento, supoño que tamén, porque hoxe en día os nenos e as nenas teñen máis pues máis cerca redes sociais e outras cousas que antes non tiñan, pero hai un momento que eu vexo como nos nenos e as nenas da miña familia, etcétera, que se corta como que falan galego hasta X anos, aí córtase, e despois xa depende un pouco pues deles ou do entorno que teñan, non? Que non sei por que pasa eso exactamente, pero chámame a atención. Non sei se o mellor ti, que estarás máis posto nisto. No, por ejemplo, que estemos aquí petando para que Instagram esté en galego, es básicamente por lo que acabas de decir último, ¿no? Se a xente Claro. nova, si te fixas, eu sempre me movo por onde está a xente máis nova,
Claro. Para darlle valor á lingua, se ven que o propio Instagram está en galego, dicen, hostia, é que a nosa lingua pesa, é dicir, ten un valor. Sí, de feito, que ahora que dice eso, eu recibí un mogollón de mensaxes cando saín de profes dándome as gracias porque como que ahora os rapaces e as rapaces les costaba menos usar a lingua. Claro, a ver, eu como non tiven esa percepción nunca, o sea, como sempre usei, quizáis non reparo tanto nesas situacións, sabes? Pero cando me chegaban eso, pues chegábame cartas, mensaxes, etcétera, dicíndome, foi cando me din conta de que como que igual na adolescencia ou aí, pues debe ser que, claro, cando os intereses van pues máis alá, non? Do que o entorno familiar, etcétera, como yo era onde se fala, pois pode ser romper un pouco esa unión. Sí, eu sempre digo que queda moito traballiño por facer, pero tamén creo que con accións que faz ti, como por exemplo, non, únicamente cantar na lingua que che dá, que che peta, que casualmente é o galego, Sí. xa se está facendo un traballo xigante de normalización brutal, porque Claro, estás dando que un é prestixio á lingua. naturalizar, claro, é básicamente naturalizar, o sea, é algo natural usalo porque outro canal máis para expresarte. E tamén porque a lingua non conleva solo o que falas estritamente, conleva como pensas, conleva toda a carga cultural que ten, etcétera. Y a mellor valoras que igual que pasou a Rosalía cando sacou o seu tema en catalán, claro, a ser unha artista mundialmente coñecida, querendo ou sen querer, non sabemos cal era o propósito, fixo que moita xente que está en latitudes moi moi dispares acabara enterándose de que hai unha lingua que se chama catalán e incluso interesando por aprender catalán. E agora non, desde Latinoamérica chegan mensaxes de xente que está vendo Merlí en Netflix, en Sí, catalán. en catalán. Ti valoras esa mesma posición non dende a ti que está sendo coñecida, que ao mellor noutras partes do estado está a mellor xente animándose a escoitar máis artistas galegos ou incluso aprender a nosa lingua. Sí. Aparte de eso, foi, o sea, fui consciente, nas primeiras firmas que eu fixen, daba igual en que lugar estuvese, que todas, a maioría das persoas pedían as cancións en galego e sabíanas, completamente, o sea, todas, a perfección, incluso mellor que min, que eu a veces olvídome da letra, o sea, porque pasa moi a miúdo, pero sí, eu penso que además hai moita xente que sobre todo fai o esforzo, a ver, de feito seguro, o sea, estou segura de que aquí hai moita xente que non é galega, está escoitando isto, a pesar de que non entenderá todo, pero está facendo un esforzo, eso xa é algo moi grande. O sea, porque ao final entender, o sea, facer por entender a alguén que se expresa na súa lingua materna, para min é algo moi bonito. É como que lle importa o como pensas o como expresas, etcétera. Eu, igual que a ti, teño un problema moi grande co inglés. Non nos levamos ben. Hai un busquei, non atopei. Hai un momento de ti cando che tocaba un tema en inglés que lle dicías aos profes, en plan, pero vos non entendedes que o mellor a lingua que se me daba ben a min non é o inglés, é o chino. Que tampoco era o caso, pero bueno, mentira, por si acaso. Que tal levas isto? En plan, ves que ao mellor hai unha obriga por sacar temas en inglés ou se un Mira, queres agora. sí, mira, eu por ejemplo, eu nese sentido, o sea, se houvese unha obriga diso, o sea, se hai unha obriga de sacar temas en inglés, no. No, porque me refiero, é que para min, o sea, o que compón un artista ten que ir co que hai no seu ser, e co, o sea, ten que sair da honestidade da verdade. Non sai da verdade neste momento, quizás, pois dentro de 10 anos, pois son unha experta en English, non o sei, non creo, pero mellor sí. E daquela, claro, quen sabe? E daquela, pois o mellor sacaría, pero porque vai conmigo. Agora mesmo, non ten sentido que un artista saque algo que non vai acorde consigo mesmo.
Entón, isto non. E en inglés, pois pues, mira, eu saquei no con un 6 e xa foi en plan, Dios, saquei un 6. A hostia. O sea, sí. Outros temos que ir a recuperación, eh? Bueno, eu sempre xa fago con 5, pero en bachillerato saquei un 6 e dixen, ¡puah! A leche. Pois non sei, pois, é que descubrín esta semana que levamos, vai facer unha oriña de directo, e descubrín que esta semana os directos teñen límite. Hai Ah. unha hora. Vale. Por iso te preguntaba se querías que cortáramos, se seguir un poquinho máis e despois rematar, ou rematar xa, Sí, como ti no, eu dixas. estou mazo a gusto aquí, eh. Pues si quieres eso, cortámoslo directo antes de que Instagram no lo corte. Pues bueno, estamos otra vez aquí de nuevo haciendo directo. Continuamos porque estoy viendo que estos directos que yo pensaba que iban a durar un cuarto de hora o media hora, al final están salvando todos una hora y pico. Eso creo que es positivo porque todas estamos pasando bien viendo los directos. Ya sea esas personas que están siendo entrevistadas como as que estades seguindo directo. Opa. Isabela. Pois alégrome que vos guste. Estou vendo que a xente está contenta polo directo e que o está pasando ben tamén. Sí, Bueno, está pois a min... entretenida o estamos nos aburrindo. No, eu vexo que están moi contentos. Bueno, este era o obxectivo dos directos que eu confeso que os directos bueno, comeceinos un pouco, unha, para eu non aburrirme Importante. logo outro para crear un pouco de contido interesante e que a xente, bueno, xa que está na casa, pois que polo menos o pase Sí. ben e aprenda cousas, non? Está guai. Eu, además, o que noto desta cuarentena é que charlo moitísimo máis con todo o mundo. Encántame. Aparte, a mí encántame falar. O sea, son unha persona que se me poño a falar, non paro. É un problema, pero bueno. Pero sí, encántame. Eso mola desta cuarentena, que estamos falando máis ca xente. Sí, é como que se conecta máis. Eu estaba pasando tamén que estou conectando moito con xente que non teño ao lado, pero non sei por qué, debe ser efecto cuarentena. Non sei, como lle das máis valor ás persoas, ao mellor por non telas, non? Sí, a verdade é que sí, é moi guai. Preguntan por aquí que é o que máis che gusta das firmas. Das firmas. Pois o que me gusta das firmas, sobre todo, é desvirtualizar as persoas. Porque ves realmente, bueno, a min que unha persona vai a unha firma, para min é algo moi valioso, porque significa que invierte o seu tempo, pero ademais o seu diñeiro en comprar o sea, un arte feito por ti. Por lo tanto, de moito valor. E despois que ali pues, hai tempo para falar, pues, para ver que, pues, eso, que che gustou do disco, que non, pois pues, a que andas, despois contanche eso, cousas da súa vida super interesantes, que a través das redes non podes saber porque chéganme moitas mensaxes que non me podo parar a ler, porque senón estaría todo o día diante da pantalla. Non sei, sí, eso é unha cousa que tamén vexo incluso a nivel persoal, non só xente de fora, que moitas veces acabamos saturados. Eu, por exemplo, acabo falando só coa familia, certos amigos e cos demais, é que non se dá, porque se te posa contestar o WhatsApp, non, nada máis. Tela, eh. Leva Eu o día. o WhatsApp levo regular, o sea, non é unha, o sea, claro, e encima agora, hoxe en día, no meu traballo polo menos, supoño que na maioría, é verdad, pero traballase moito por WhatsApp. É algo que levo moi mal, o sea, fatal, levo moi mal, porque é como que todo o rato teño que estar pendiente, sabes, de decir, ai, a ver se me enviaron un mensaxe, ai, entonces é como que cóstame máis concentrarme. O sea, si a mí me costa concentrarme, imagínome aos nenos e nenas que se crearon con eso exclusivamente, digo, como non lles vai costar concentrarse? O sea, é imposible. Bueno, somos un pouco dependentes. Eu, das redes sociais en concreto, é algo que usaba pues, máis pues eso, con amigos a nivel privado, sabes? Non a nivel público.
Entón, costoume entender un pouco pues, que tiña que publicar, etcétera, etcétera, porque senón pues, a xente como que se olvida un pouco. Pero bueno, non o saigo todo ben que marca o marketing, eh? Pero bueno. Preguntan por aquí cómo te sientes o cómo te sentiste tú a ganar o premio Aritmar a mellor canción galega. Pois para min foi moi forte, porque, o sea, eu vin cando me nominaron, e digo, joder, que guai, o sea, que me nomine unha canción, pero dixen, obviamente non o vou levar, pero que pasada que me nominen. E cando me mandaron, porque de feito, o sea, enterouse antes a miña familia que a min, porque, bueno, porque eles están más a tope nas redes que min mirando que pasa. Entonces mandaron e tal, e digo, a ver, esto será verdad. Entonces xa entrei, e xa vin que sí, e dixen, a hostia. O sea, non me esperaba para nada, e aparte de despedida, que para min é un tema que me flipa, que non é un tema completo, porque en realidad naceu como unha intro, pero a verdade é que é o que máis me flipa. Así de claro. Pregunta tamén por aí se farías unha canción con Sés, se che gusta Sés. Sí, aparte antes era, o sea, fun a moitos concertos dela. Sí, eu penso que, o sea, facer cancións máis que preguntar, farías con este artista tal, si se dá a oportunidade facer cancións, o sea, crear con alguén sempre algo positivo. Despois donde acabe esa canción, eso xa é outra cousa, porque depende de máis cousas, pero crear, polo xeito do proceso de crear, sí, sempre sí. Preguntaban antes tamén se te molaría a idea, sabemos que sí, pero se a mellor hai posibilidades de facer unha canción galaico-catalana con Miki, xa que os dous tirastedes cada un non pola lingua propia. Unha canción galego-catalán sería interesante, moi bonita. Sería moi bonita, ademais, porque as dúas linguas teñen unha, como se dice? Realidade. Sí, eso, sonoridade, un timbre moi moi característico. De feito, cando tocou en Santiago, en Compostela, fixemos aí unha mezcla de Escriurem, fixemos parte en galego e parte en catalán, que estivo guai, pero sí, estaría moi guai. Mezclar, fusionar sempre está ben. A ver qué preguntan por aquí. Hay un sea, que moitas repítense. Xa, imagino. Volvendo aos inicios, ¿te has pensado incluir o clarinete ou a pandeireta nos concertos? A pandeireta creo que sí, a verdade. Xa ahora cando estábamos preparando, había cousas de percusión, etcétera, que aparte a min, o sea, son fan da percusión, non sei tocar ben a percusión, pero son moi fan da percusión. Pero sí, a pandeireta creo que sí. O clarinete creo que me costará un pouco máis. Teño máis, porque aínda o teño, o sea, estou traballando en que non ocurra, pero aínda o teño moi ligado ao conservatorio, ao clásico, etcétera. Entón, costa máis soltarme con el. Non son capaz de expresarme con el. Son máis capaz de interpretar, etcétera, pero non de expresarme. Entón, para un directo. Preguntaban tamén, eso tamén é unha pregunta moi interesante. Portugal, Brasil, son eso, un mar tan grande onde entrar. ¿Has pensado mergullarte pola lusofonía? A ver, teño pensado porque de feito este disco foi feito con un portugués, por lo tanto, é unha clara dirección de que un bo lugar donde estar. O que pasa que creo que todo ten que chegar ao seu tempo, o sea, creo que sería moito abarcar de primeiras intentar chegar a tantos lugares, sabes? Primeiro é como que necesito tamén coller confianza de que alguén me sigue no sentido de que teño un soporte aí fora, non? Porque eu poido facer música, etcétera, etcétera, pero se si despois a xente non responde, pois aí algo falla e que non chega o que faigo, non? E eso eu penso que donde máis se vai a ver é unha vez que empece os directos e que siga sacando máis cousas. Entón, polo de agora, xa, sí que é algo que teño na miña mente, en algún momento,
De feito, eu busco moitos artistas brasileiros, etcétera, pero e portugueses, pero bueno, depende un pouco de como se vaya dando isto. Pero bueno, Diogo Pizarra, o sea, o produtor que fixo este disco, coautor de algunhas das cancións, en moi boa relación con ele, sería un bo lugar. Están, preguntaba antes por temas de electrónica. ¿Qué ves tú mellor algún día, xa que falaches antes de Baiuca, poñéndolle voz a algún tema de Baiuca, por exemplo? Eu penso que sí. Véxome. Sí. Gústame electrónica. Que eso, antes como que tamén porque o millor non estaba centrada en compoñer, en saber en eso que quería, como me expresaba eu musicalmente, etcétera. Entón, por eso non indagaba tanto. Pero agora sí o fago, ese mundo flípame. Porque como se dixo na academia son bastante rabera, sí é certo, entón, pois sí, algo de iso ten que haber. Preguntaba tamén por aí, se o mellor te ves compaxinando a música coa televisión. Coa televisión? Pensei que Sabes, ibas a imos decir coa sacar ahora terapia. aquí. Non, non. Ibas a decir sí. Porque xa estás facendo, non? Coa terapia? Non, agora mesmo é exclusivo. Vale. Teño exclusividade con esta parte da música, me refiero. Pero ao mellor non moitos bueno, moitas cantantes e cantantes, bueno, mesturan un pouco, non, a súa vida pois tamén artística da música, pero tamén presentando programas ou participando en programas. Ti ves estar mellor algún día xirando unha cadeira en plan te elixo a ti ou algo así. Bueno, a ver, eu penso que se me propoñen, eso está, o sea, a verdade é que sería hoste poder estar aí, sinceramente. Pero, o sea, non é algo que me plantexe. De feito, cando me dixeron que presentase a gala de fin de ano, dixen, que? En plan, a donde vou ir eu presentar? Dixeron que sí, talo. Bueno, pues vou. E despois, a verdade é que me gustou. Me refiero, pasei no pipa e gustoume moitísimo, pero tamén porque era unha gala de fin de ano, non sei se, sabes? Pero, a ver, non é algo que me como que teña medio obxectivo ou que me plantexe así habitualmente. Pero bueno, eu penso que se chegan as cousas hai que recibilas e ver se te encontras cómoda e darlle para diante. Nunca sabes. Como ves o tema dos artistas, non, galegos? Como ves a situación agora mesmo, non, de sair adiante tocando música? Ou vemos que están saindo moitos grupos, pero non debe ser fácil. Como ves esas situacións? En concreto, de grupos galegos, me falas, ou en xeral, grupos galegos. Pois, a ver, agora sí é certo, como que están sonando máis, pero tamén porque levan moitos anos detrás traballando por salir. O sea, non, o sea, creo que non é fácil, a verdade, creo que non é fácil, porque bueno, pues, a ver, sí que é certo que como falábamos antes, hai moitos grupos agora que están como facendo outro estilo de música que non sexa tan tradicional ou rock galego tal que como o que máis, non, se bebía ali. Pero eu penso que sigue sendo complicado. Que pasa que o sea, que o diga eu tampouco creo que sexa guai. Eu penso que tenían que dicilo, o sea, eses grupos que realmente o sea, viven esa experiencia, porque eu non vivín esa experiencia realmente. O sea, vivín outra moi distinta. E tamén, pois, non canto exclusivamente en galego. Entón, o mellor, sabes, non sei hasta que punto eu podería falar diso. Ai, tiña antes unha pregunta por aí que escapou, se me... Cago na mar salada. Tú tranquilo, que ahora xa non se nos corta. Ya, es verdad, ahora queda mucho tiempo, pero... Veste, ai Dios, espero que estuve en lunga. Veste sustituindo a gallo sono luar. Sinceramente, ese momento non quero pensar nel, sinceramente. Que, bueno, esto voy a hacer presión por aquí, que púxeme en contacto con Galloso, non directamente, pero con xente que está preto del,
Porque también me gustaría hacer un directo con Galloso, jolín. A ver, Galloso, ¿qué fas que no estás aquí? Que ten Instagram. Empecé a no seguir otro día, non sabía. Sí, ademais, unha cousa curiosa é que a mí gustame, bueno, trastear con moitas cousas, e unha das cousas cos que comecei a trastear é cos filtros estes de Instagram. E un dos Ah. filtros que fixen con moitísimo cariño, isto digo en serio, é un filtro de Galloso. Fíxelo con É o cariño que ten o micro completo. aquí, non? Sí. Ese fíxelo ti. Sí. E Me encanta. fíxelo, pero pensei que o iba a tomar a mal, pensei que se iba a enfadar ou que iba a tomar como unha ofensa. E ao final, pues encantoulle tamén. Mandoume un Claro. vídeo del utilizando. Galloso é, o sea, increíble. O sea, eu cando coñecín, claro, é que a ver, Galloso, pois é Galloso. Tú velo aí Era desde yo. pequena, ¿sabes? É Galloso, viene de todo lugar. Pero, joe, tan agradable, o sea, súper agradable, encantoume, la verdad. ¿Cómo es el lugar por dentro? Un lugar por dentro, pues, hai moi bo rollo. O sea, é un, a verdade é como moi tranquilo, sabes? É guai, o sea, hai bo rollo, estáse ben, o sea, sinteste arropada. Está guai. Bueno, pregunta por aquí. O filtro chámase Galloso, tal cual. Pero O está buscar aquí nesto, Galloso. nesto de aquí. Si lle dou a cara a esta. No. Ostras, pues sí. A mí no me deixa. Proba a ti. A ver, pero porque a ver a qué lío ahora sí. A ver qué empezó a poner, ¿sabes? Vamos a ver. Pero, Yo diría que claro, pero sí. tengo que buscarlo, ¿no? Sí, a mí aparece por Uy. defecto. No, no, qué va. Voy a empezar a liarla aquí. No, no, qué va. Voy a empezar a liarla. Voy a pasar porque vamos a ir un montón. Es que, claro, estos son los que tengo, ¿eh? A mí aparece por defecto porque o phishing, claro, Claro. es muy sincero, Vale, pero si bueno, entras pues buscaré, ¿no? no Instagram en galego, si entras en la conta hay un destacado que pone filtros y ahí están todos los filtros que fui subiendo, que utilicen los que más te guste. Tenía Vale, muchas vale. ganas de hacer algunos también más así. Iba a utilizar un de Anakiro, de Philip Buah, and top. Pink, pero bueno. No hay tiempo entre trabajar a hacer mil cosas. No se puede hacer todo tampoco. No se puede. Son dos mans. Bueno, pregunta por aquí, una pregunta bastante clásica. Una canción favorita tuya. Canción favorita, miña, pues o sea, de calquera, ¿no? Imagino, no un galego ni de calquera. Pues mira, canción favorita, gústame moito Pausa de Izal. Gústame moito esa canción porque é como que foron capaces de crear un ambiente igual. O sea, a min gústame que nas cancións que as cancións sexan capaces de meterte no ambiente, sabes, de esa canción, non que pase por riba, como que sean capaces de meterte no ambiente, que non é fácil, o sea, captar a atención dunha persona que o mellor, o sea, porque se xa te escoita, xa se interesa por escoitarte, é unha cousa, pero captar a intención, o sea, a atención desa persona coa música é difícil. Pausa, gústame, porque eu son bastante de parar, o sea, este confinamiento que estamos vivindo, non o estamos vivindo por algo positivo, pero creo que é necesario, porque a xente, o sea, moitas persoas non se plantean o xeito de parar, o sea, de que é tan necesario como producir, crear e facer cousas, tan necesario parar. Entonces, pausa é unha canción que me flipa. Supoño que ahora me viría á mente tamén por a situación que vivimos, ¿sabes? Porque, bueno, o sea, cancións favoritas, eu penso que eso, que se che veñen á mente ou que as recordas según no momento no que estás. É unha canción que cantes, pero non queres que a xente te escoite cantala en público? Da que digas, ou esta é Can... máis para min mítica canción de ducha que levas escondida, non queres que ninguén saiba que A estás ver, cantando. sinceramente, cancións de ducha eu son moito de verbena galega en plan cumbia merengue. Sinceramente, eso quizás, o sea, ese cadro non cantaría, ¿sabes? Así de tal. Sí. Por ejemplo, outro día pues estaba cantando este fin de semana quero bailar.
ese tipo de... Exactamente. Es que me veía arriba también. En plan, veña, verbena. Díxenme o moza, aquí en Madrid farán verbenas. E díxome, Chabela, non creo, sinceramente, como ali non creo. Tú levas máis tempo aquí, non? Eu cheguei en xaneiro. Ah, bueno, pues entonces, no, pensé que levabas máis. Eu cheguei en No, no. novembro o así, decembro. No, hai O máis sea, organización. non sabemos se hai verbenas en Madrid. Si hay algún madrileño o madrileña que esté vendo directo, por favor, Por favor, no, que que nos se diga pueden si hay bailar. verbenas. Yo supongo que verbenas de barrio debe haber, de estas que ponen orquesta en un medio da rúa e bailar. Non sei. Eu a verdade que tanto de orquesta, non creo, que poñan orquestas nos barrios madrileños. Bueno, aquí alguien di que de Madrid, A ver. OT 2020, Eva, es de Madrid, ¿no? ¿Hay verbenas? Sí hay. Yo sí de Madrid. Joder, un león más tarde que ti. Hay aquí una otea, oteando, ¿eh? La Bueno. verbena de la paloma, ¿qué es? Soy de Madrid, no lo sé. Ay, que... Bueno, eu como sei que ir a Serra as orquestas, eh? O mellor A o ver. confinamento que me pide festa, pero... No, pero claro, que sí, me refiero. A ver, no vamos a poder estar allí todo verán. O sí, no sé, pero non creo. Entonces, o sea, ojalá. Pero... Entonces, alguna verbena, no sé. E xuntámonos para bailar. A Sería ti genial. pasouche de sair, non? Sales fora a vivir, a traballar con outra xente. E moitas cousas que tes asimiladas, que son xerais, en plan, todo o mundo fai isto, todo o mundo, Sí. que te miran raro, en plan, que estás facendo? Por que falas así? Por que pensas así? Pásache. Buah, eu pasei do fatal ao principio porque non era consciente de... Es que non lo doy hecho. Entonces, claro, todo el mundo en plan, ¿pero qué dices? Que non lo doy hecho, que non doy, que non... ¿Será que non puedes hacerlo? Bueno, da igual, non lo doy hecho. Non era consciente de iso, o sea, hai moitas veces que meto a gamba. Outro día metín a gamba con... Ah, xa sei con que. No Twitter, coa cacerolada, rei dixen... Que dixen? Ah, non hai emoticonos de potas. Sí. Claro, xente por potas non Buenísimo, entende. O sea, e que non fun para nada conscientes, pois dixen, madre mía. Entonces, a xente mandándome en plan potas de pescado, potas de vómitos, ¿qué está pasando aquí? o por ejemplo, petar. Mira, te peto a la puerta y Eso tampoco, ¿no? ¿vas a petar a la puerta? ¿Qué vas a hacer Pregunté exactamente? Pregunté a un tagonzo. Claro, no teu caso a mellor é diferente porque, claro, chegas a unha cidade ou movéchete xa sendo coñecida, non? E a mellor é diferente, pero notas que dentro da comunidade galega que vive fora, non? Na diáspora, é acolledora. É dicir, cando un galego ou unha galega marcha, chega a un sitio, e cando atopa un galego ou unha galega, aí crease ese amor, ese... Non nos coñecemos, pero te quiero. Pero sí, ¿eh? No, de feito pasoume, o sea, en Madrid non me pasou tanto, pero porque tamén en Madrid ainda non fui, no, o sea, creo que non estuve lo suficientemente tempo como para facer tanta vida social, sabes, de coñecer a xente e tal. Pero, o sea, o último viaxe que fixen foi en Budapest, entonces, o sea, íbamos nunha visita guiada, en plan pola cidade e tal. Entón, no grupo había unos galegos. Entonces, o sea, porque a rapaza guía preguntaba pues, de onde somos, de onde éramos. Entonces, había unos galegos, foi como, hola. En plan, vale, non pasa nada, estamos aquí. A mí me ha pasado no metro de Barcelona estar escoitando a unha familia falar galego, eu mirándolos así como con cara de hola, quero ser vuestro amigo, intercambiar, decir hola, ¿de onde sodes? Ah, son bretas, ah, bueno, ver esa tensión de bueno, vamos a seguir falando un pouco. É verdade, é como, non sei, o sea, ese sentimento de emigrar, non? Pero penso que ao largo, o sea, ao longo de toda a historia, é como somos moi da casa. Decía antes, non decía o Gonzo,
que algo que para él era que moi poucos povos, moi poucas sociedades teñen iso tan, tan arraigado, non? De axudar o que ven de fora, non? Do propio país, axudar a, bueno, a estabilizarse, a crear un, bueno, a que se pueda mover donde acaba de chegar, non? Sí, sí que é verdade. Aparte que é como eso, que temos, o sea, se cadra estando ali non tanto, salvo que haxa unha situación complicada, etcétera, pero cando salimos fora é como que enseguida facemos comunidade, rollo, aquí estamos seguros. Preguntan por aquí unas contas fans. A ver. ¿Qué fas cando te aburres? ¿Qué fallo cando me aburro? A ver, moitas veces abúrrome e solo me aburro. En plan, miro, pa as cousas, observo, en plan, simplemente. E despois, cando me aburro, tal, pues, busco música, leo, etcétera. Así, o sea, non suelo facer nada. É que, a verdade, tampouco que me aburra moito, porque sempre como que penso en podría facer isto, podría, sabes, entonces non me aburro moito. O sea, non teño esa sensación, de feito, porque cando paro a mirar ou observar é porque quero facelo, sabes, en plan, porque bah, estou guai aquí mirando. Pregunta difícil, non vale responder a Moriños ni nada así. Aí vai. Que ¿Con qué pregunta. palabra definirías a los teus fans? Pero que eso tiene esa palabra, eso no sirve. Claro, a ver, ¿con qué Yo, por otra ejemplo, palabra? cando íades facer no, as asignaturas estas con máis compañeros do T, cada un tedes o voso rollito. A xente que vos sigue é diferente de rollo, en plan, non son todos os mesmos. Ti que notabas de diferencia da xente que che ia a ver a ti que, por exemplo, de outros compañeros ou compañeras? A ver, eu, o sea, o ser finalista non tivemos firmas conxuntas, eran individuais, pero sí que é verdad que falábamos, claro, obviamente falábamos entre nós, non, de das sensacións, en plan de como foi, etcétera. E con respecto a outras persoas, nas miñas firmas, ademais últimamente cando saquei o disco máis, claro, pois empezase a ver máis diversidade de idades, etcétera. Un pouco de todo, en que a maioría pues, son pues, personas de, non sei, adolescentes, bueno, 18 ou así, por aí. Pero hai como máis diversidade. E despois, que como que son máis... A ver, é que non é distante esa palabra, é como que esperan. Sabes, é como que... Respetan o meu espacio, porque eu penso que, o sea, que todos eles e elas, que tamén algúns estarán por aquí, saben que son unha persona de pararme e de pues, ver a situación e de ir pouco a pouco, etcétera, non? Entonces, eu creo que eles eso lo saben, ben. Despois, o que pasa tamén nas firmas, que é super curioso, é que hai xente en plan, que vai a todas, da igual que sexa, en plan, son eu, Natalia, tal, vai a todas. Entonces, eso é curioso tamén. É que esa é unha pregunta que tamén fixeron, que te iba a poñer agora, que se recoñecías aos teus fans. E creo que hai un vídeo teu famoso de ti falando cunha fan. Ti viñeches a tal sitio ou ti eres tal. Sí, Que recoñecías aos fans. que recoñezo, por suposto. O sea, me refiero, chega un punto, e iso que aínda non empecé a facer directos, que aí imagino que vai a ser aínda mellor, sabes? Pero claro, ao final, as persoas que te siguen, que realmente se interesan polo que faz, neste caso polo que eu fago, sempre están aí. Hai diferencias porque esas persoas que realmente te siguen polo que eres, polo que fas, etcétera, non che din algo xeral. O sea, dinche algo relacionado co que fas, con como lles fai sentir a eles ou a elas, etcétera. E despois, o sea, eu intento quedarme coas caras e que co, pues eso, co que me din. Hai veces que me acordo, outras que non, pero normalmente, se me refrescan a memoria, suelo acordar. Bueno, aquí hay preguntas también muy trascendentales, están exponiendo también por ahí. Hay una pregunta que pone un moito, no sé por qué, ¿cuál es tu comida favorita? Pero que repite un moito, no solo a ti, que a todo el mundo. A mí me encanta Qué porque curiosidad.
Sí, é curiosidades moi... Eu intento facela informal, convirto as entrevistas en moi formais, pero a xente mete estas preguntas que eu agradezo moitísimo. Pois, a ver, comida non sei, o sea, eu sempre digo, comida non sei, o sea, gústame moito comer, vale, moi, o sea, gústame moito, iso é así. Pero, o sea, o alimento, o meu alimento top favorito é o pan. O sea, eu sempre teño Hostia. pan galego congelado aquí, sempre. Eso non falta. E agora está se me acabando, estou sufrindo. Porque non vou ter... Pero o pan é algo básico, o sea, non podido. É Qué algo que fuerte, podría vivir Alejandro. con él. Sí, o sea, de feito de pequena, miña abuela sufría moitísimo, porque decía, pero por que esta cativa come pan solo? Pues porque me gusta o pan solo, non necesita nada máis o pan. É maravilloso, sí. Se algo caracteriza a, bueno, o verán galego é que temos de todo, temos festis super guais, temos moito rollo cultureta, non? Vas por Santiago polo verán e sempre tes a 1000 artistas tocando en cada rúa. Pero outra cousa que caracteriza é moito é o orquesteo. Que se tiveras, si, que isto pasa, eh? Cando un concello, bueno, os concellos, non, e compran as orquestas, e tiveras que decidir unha noite a ir a unha delas, porque todas están tocando esa noite, por cal te decides? Buah. A ver, porque eu penso que isto fai un tempo tería o claro e agora non. Ai, non sei, é que había unha, pois, joder, que fai moito que non vou a unha festa. Estou un pouco triste. Desde que entrei ao hotel non fui a unha festa, en serio, eh? Hostia, isto fai un ano, 2 anos, vai facer. Sí. Wow. É un pouco triste. Pero eu son moi fan dos Satélites, vale? Porque son moi fan dos Satélites. Despois... Joder, que había outra, tío, non me acordo outra. Pero bueno, había... A mí, por exemplo, esa, tanta parafernalia de espectáculo, non A tanto. ti as bengalas non te chaman. No, porque me aburro al final, porque como, a ver, non quero vir aquí ver, ¿sabes? Que tamén está moi guai, porque al final é un espectáculo, pois pues eso, montano super chulo e super tal. Pero al final chega un momento como que me aburro, porque como non bailo ni nada, entonces, pois pues eso. Están por aquí preguntando, que lo van preguntando muchísimo, no sé si lo viste en los comentarios, ¿qué tal fue cantar con Alba en Compostela? No sé a qué se refieren. Ah, porque fai un tempo Alba Recha, a miña compi de OT, foi a Compostela dar un concerto da súa xira, e entonces levoume con ela e cantei con ela. E a verdade é que foi moi guai, porque joder, o sea, eu xa estaba aquí, levoume con ela para cantar ali, que foi algo super, super bonito. O que pasa que fun tantas veces al Capitol cantar con xente, e nunca eu, que cando cheguei ese día, dixen, ¿Qué dices? ¡Hola! Sí. E dicen, a ver cando presti sola, digo, e tamén digo eu. Sí. ¡Ostras! Sí, é así a cousa, pero bueno, todo ten o seu tempo. Falando de Compostela, se o dono dono do que da Capitol nos está escoitando, en Compostela temos moitas ganas de verte. Hai noticias sobre a xira? Pois non, sinto dicirlo, porque estaba todo eso, como falamos antes, xa como preparado. O sea, teño claro o concepto da xira, como vai a ser, etcétera, pero como todo isto parou un pouco o tema, pois non sei como será o asunto. Porque claro, o problema é que isto tamén para e que, aínda que nós sigamos traballando a distancia, non é o mismo que ensaiar in situ os músicos, etcétera. Entonces, pero bueno, non vai ser un espectáculo tampouco, o sea, como de moito músico, moito tal, non. Vai a ser un espectáculo pues, de inicio, básicamente. Antes falamos dos teatros aquí PH. PH máis Sí. un teatro que, non sei, un palco con lonas. Que a min mola moitísimo, o sea, entendo que hai, o sea, que depende da música que estés escoitando e do directo que estés vendo, pero mola moitísimo ver un concerto sentado e que a xente esté sentada porque se olvida do seu corpo de que ai, doime aquí. Entonces, é como que estás a eso solo, sabes? Non sei, mola, mola o teatro por iso. Non...
Aparte, créase como un ambiente moi guai que non sabería describir, non sei por que ocurre, pero quizáis porque tamén pues eso, un templo cultural, non? É como que aí pues vais a disfrutar da cultura. Non sei, igual isto é es unha tontería, pero... No, para nada. Preguntaba antes referente ao teu paso pola academia, onde está pechado tanto tempo. Non foi unha pre-cuarentena isto? Porque Sí, estabades de pechados, sin feito, ver a familia, sin ver aos seres queridos. Duro. falaba fai uns días ca miña psicóloga, rollo, síntome completamente preparada para vivir isto, porque como que xa o viví e encima teño moitísimos beneficios que antes non tiña, que non podía falar ca miña familia, nin podía eu dispoñer do tempo como quero, non? Entón, a verdade é que é guai, de feito, cos meus compañeiros e compañeiras, desde o principio xa dixen en plan, o sea, fixémolo unha vez, podémolo volver a facer, tranquilos, non pasa nada. O importante é que haxe saúde, pois pues, eso, con un mesmo e cos que están alrededor, que estar na casa, pois pues, tampouco tan... E como era un día ali metidos? Porque, claro, hai moita xente que nos estará escoitando que morrerá por estar, sabes, por onde estiveches ti. Claro, como é erguerse por aí pola mañá ata que hai que volver a dormir? Mira, erguerse, en concreto, o momento de erguerse era duro, porque che poñen unha música a toda metralla. Ah, sí. Sí, o sea, a dolor, o sea, boom, sin anestesia nin nada. E moitas noites non dormías ben, porque claro, a cabeza, boom, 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 boom. A mente non para aí. E o momento de despertarse era un pouco trágico, porque eso, tiñas, o sea, había altavoces por todas as paredes. Cando chegaba a hora, bum, subida de volumen, e daba igual, o sea, hai cancións como o Canon de Pache, el BDS, que de verdad acabamos hasta a coronilla, pero xa non lo poñían a posta, ¿sabes? Era como, joder. Pero despois era, o sea, a ver, todo ten os seus pros e os seus contras. Está guai porque como tes unha rutina supermarcada, o sea, si non tuveses unha rutina supermarcada, sería moi difícil levar a cabo iso, porque a mente tería demasiado espacio para divagar. Ou polo menos no meu caso, sabes? Eu, no meu caso, que haxa unha rutina forte era guai. Pero eso, o sea, o que máis se notaba é que cando a medida que pasaba o tempo, o corpo, o sea, a enerxía era, o sea, é duro estar ali dentro porque non é o desgaste físico, sino o desgaste psicoemocional que ninguna persona, entendo que ninguna persona que non vivís esa situación, o sea, é difícil poñerse en ese lugar, basicamente, porque non sabes eso que lle pasa pola mente o que está aí, nin o que pasa como grupo, sabes? No noso caso, por exemplo, como grupo, supémonos xestionar moi ben, pero 16 personas nun mismo espazo é difícil que se xestionen ben, a verdade. E como levabas os días estes? E como non me imagino ter que aprenderme unha canción, sabela interpretar super ben en menos dunha semana? Pois Como é mira, ese eu penso que a veces tanto tempo xogaba a contra. Porque canto máis tempo tes para traballar unha cousa, a veces proceso? se é só unha súa cousa, acabas quitándolle cousas, o sea, aspectos que xa como que pasa un nivel de análisis moi grande. Entón, tú chegas a un escenario, non podes estar analizando o que estás facendo, o sea, si non é como vas a transmitir, si estás pensando, o sea, é un pouco difícil, ¿no? Entón, eu penso que había veces que a min, no meu caso, xogábame a contra, porque era como que machacabas tanto eso que ao final focalizabas solo niso. Entón, era difícil. Pero bueno, o sea, había veces semanas que non che chegaba, porque claro, si che metían coreo, etcétera, tiñas que cadrar todo. Aí sí que era máis difícil chegar segura, é dicir, vale, sei por onde teño que ir. Pero, bueno, dependía máis do tema, da canción, supoño. E como viviches iso de estar nominada para seguir na primeira gala e ser unha das finalistas? Porque iso foi algo Xa. magnífico. A min marcoume, o sea, eu son bastante resiliente en xeral na vida.
Pero certo é, o sea, que me, o sea, aínda que saque forzas para seguir, márcame bastante. Entón, eu penso que iso tamén me marcou, porque a miña sensación do programa cando salín é como que aínda que eu non estivese nominada sempre, eu sentíame nominada sempre, sabes? Entonces era un pouco difícil de levar porque era como, joder, nunca é suficiente, sabes? En plan, a ver, que pasa aquí? Pero por eso cando non me acordo que gala era esa. Non foi xusto antes da final, pode ser, cando se foi Miki, que era entre Miki, Julia ou eu. Puede Non ser. sei. Bueno, que era como que se decidía pues quen non pasaba a final, basicamente. Entonces eu víame clara candidata para non pasar a final, porque hai moitos sentimentos que se van eso acumulando durante o programa. Entonces nese momento cando pasei foi como, de feito, o sea, na miña expresión vese rollo que está pasando aquí, eu pensei que me iba para casa hoxe mesmo, o sea, foi bastante forte, o sea, aí sí que foi un punto de inflexión de ostris, que igual lle molo a xente, que igual lle está molando o que estou facendo, sabes? Aí sí que foi un gran punto de inflexión e foi moi gratificante porque eso dache moitísima enerxía, a verdade, que na nosa edición saíramos favoritos moito, en plan, diferentes. Era, o sea, para nós valorámolo moitísimo, de verdade, moito, porque, o sea, que é moi difícil tamén levar, estar ali dentro, e imagínate que sale unha, dúas, tres personas todo o tempo favoritas, é como, joder, por favor, un pouco de, en plan, estou non facendo ben, sabes, porque, joder, ao final a todos nos gusta que nos digan algunha vez, oye, que estás guai, sabes, en plan, sigue así. Entón, eso para nós deunos moito ánimo. ¿Y qué tal le vaya a los demás? En plan, ¿sigue se mantendo ese contacto entre compañeros y compañeras? O bueno, si hay algunos que se van desligando, van xa pola súa liña, non porque non Sí. queira, sino porque, bueno, a vida moitas veces concéntrate nun. Sí, a ver, me refiero, en contacto seguimos todos, además temos un grupo polo que somos moi activos. Eu son unha das menos activas, depende do día. Pero sí, despois o que pasa é que, como sempre na vida, pues, hai xente coa que conectas moitísimo máis e xente pues, coa que conectas normal, non? Entón, como grupo, construíuse algo bastante sólido. Pois, pues, a nivel personal individual, pois, pues, conectas ou levaste máis cunha xente que con outra. Non sei se queredes a xente que nos está escoitando preguntar algo nos comentarios, porque estuve revisando as preguntas e xa fixen bastantes e depois o resto repítense ou, bueno, son Vale. preguntas que non son moi trascendentais, Mira, Leo pero... Burke, Isabela, hola, Leo. Leo é un cantante que fixo comigo casting. En Compostela, é moi guai, se o queredes escoitar. Ves, como te podes acordar de tanta xente? É brutal. Sí, de feito, cando fun a cantar con Alba, vino. Estaba, o sea, coincidín con el en Compostela. É que está guai, porque además a min gusta de moito que ao final, eso, pasa o tempo. Uf, wow, outro día, de feito, entraba no Facebook, que facía 1000 anos que non entraba no Facebook. E, tío, é como que se me viñan as lágrimas aos ollos, porque eu como que tamén pasou un tempo que estaba un pouco desconectada, non? Se cadra porque necesitaba moita atención para mí mesma e para o que me pasaba. Pero entón vin, pois pues eso, empecé a ver pues, todo o que viviran, non? Amigos e amigas meñas, colegas pues, da música, etc. Joder, emocioname moito ver que a xente, sabes, é capaz, pois pues eso, sigue as súas vidas, sigue vivindo experiencias, está guai, non sei, moi ¿Cómo sigue contenta. manteniendo esa relación con a xente que tiñas antes de entrar en hotel? Porque eu entendo iso, que entrarías en hotel, saíches dalí, viríache un mundo en riba, e o primeiro último que queres é volver a poñerte a falar con xente, e queres, supoño que desconectar. ¿Cómo Sí. mantens estas relacións que xa tiñas antes? Sí, a verdade é que considérome bastante afortunada, porque a xente que teño alrededor, a xente que realmente te quere, basicamente, son por esperar. O sea, moi pouca xente me exixiu, joder, por que non me falas, joder, que ahora xa tal, sabes? É como que porque, de feito, hai con moitas persoas que me reencontrei pasando moitísimos meses, porque, claro, ao final no verán foi a xira, entón, pues claro, estás por aí. E teño moita sorte porque esa xente como que
tamén cando a xente que realmente me quere, que está aí porque me quere, cando se fai ese reencontro, que o mellor eles querían antes, pero deuse así, sigue sendo como antes. Obviamente fálense de cousas pois do programa, joder, tía, foi xeñal, así que, pero sigue sendo esa conexión de antes, e a min iso devolvíame moito a calma, en plan, vale, en plan, non todo cambiou, sabes? Hai algo que sigue igual que antes. Como foi a experiencia non túa, senón dos teus pais? Porque, por exemplo, cando fui túa nai a verte, eu estaba vendo a miña nai. É dicir, era típica nai galega. Como levan eles este momento non de ter a rapaza, pois, que está nunha carreira musical, non na casa, temora fora? Como están levando na casa isto? Pois, a ver, meus pais, meu pai e miña nai sempre foron moi de que tanto meu irmán como a min fósemos, como a eu vaya, fósemos bastante independientes. É dicir, de arriesgarse, de ser pa diante, que, o sea, para conseguir as cousas hai que facer algo, non? Mover algunha ficha. Entón, nese sentido, eu, por parte de meus pais, sempre sentín como que aí, o sea, sempre iba a ter apoio. Entón, claro, é algo que che dá moitísima seguridade á hora de facer as cousas, porque sabes que sempre vas ter alguén, tanto se si fallas como se si acertas, porque podría haber fallado estar ahora mesmo na casa, así de claro. Entón, se les levaron moi guai, a verdade é que é como que eu penso que tiñan as emocións a flor de piel, sabes? Eu cando cheguei a casa, era como que era todo un pouco de euforia, non? Porque, claro, eles... Agora, xa está. Xa perdía. Eles tamén viviron esa parte de todo o cariño que eu non podía recibir dentro, recibiron o eles fora. Entón, claro, supoño que... O sea, eu non son nai e non o sei, pero supoño que se tes unha filla ou un fillo e a xente a apoia tanto, pois pues, ten que ser algo moi fermoso. Preguntaban aquí por o tema da industria musical. Como vai o tema esta da industria musical por dentro? Como funciona? De verdad, moitas veces non imaginámonos que é un mundo moi duro, en que as apariencias enganen, se de realmente é tan duro como se ven de fora, que non é todo un camiño de rosas. É duro. O sea, sinceramente é duro, así de claro. Eu para min sinto o duro. O que pasa é que o que fai a diferencia son as persoas que te topas no camiño, como a todo. O sea, un sistema pode ser moi duro, pero fai xo máis levadeiro as persoas que te vas atopando e que che poñen as cousas fáciles e que creen en ti e que te animan e te apoian. Eso é o que che dá lento e fai que, bueno, que obvies un pouco máis as cousas pois máis a nivel legal, non sei se decir legal, pero eso. Mais nese sentido. Non sei se máis xente quere facer preguntas. Digo por unha sempre razón. A mí o tempo pasou me voando, pero é que xa van 2 horas de directo. Así de risas. Igual temos que ir cortando, xente, que hai que cenar. É certo, hai que cenar. Ainda que outro día estivemos con Kiko da Silva, comezamos ás 9, e non estou bromeando, rematamos ás 12:15 da noite. Hostia, guapísimo. Bueno, a mí non me igual, eh? O meu mozo está dicindo, bueno, xa vou cenando un solo. Si me estás vendo, si eres, vai cenando. Vea, pregunta por aquí, que che ten feito o teu mozo para cear? O meu mozo cociña moi ben, a verdade. Eu son máis trapalleira. Ele é máis organizado. Entón, ao final, acabenlle saindo mellor as cousas a ele. Pode ser que a boa dieta esta equilibrada que estás mantendo xa grazas a ele, máis que o... Bueno, 50-50, porque el tamo é bastante goloso, eh? Depende, sí. No, pero el cociña guai. Ahora, deulle por facer tortillas, todos os días quere facer tortilla, a mí encanta a vida, vaya, salen yo genial, pero bueno, a ver. Pois non sei se alguén máis quere iso, facer pregunta, básicamente porque tamén si vai cortar en breve o directo este. A ver, está que... Lolo. Espera, vou por Lolo, para que o vexan.
No, lo ven. Pasó Ah, sí, estaba aquí, se me otro acuerda. día que empecé a falar yo a un gato por un directo, creo que no lo voy a volver a repetir. Estaban a porte ya, así que imagínate. A ver, ¿cómo se cambia esto? Lo niño. Vente. A ver, hola. Aquí está el niño. Senta, Es séntalo. súper famoso, Can, Senta. ese, ¿eh? Es súper famoso. Y qué bien que el niño Totalmente. está ahí. Se porta así muy bien. Sí. Che, mayorcillo, che, un patrón, entonces. Hala. Muy bien, Lolo. Pues eso. Sí, Lolo portas muy bien, la verdad que muy bueno. Qué fuerte. Pues nada, mira, Pues Miguel. Hola, Miguel. nada, lo único que te quería agradecer que eso, que te prestaras a hablar con todos nos, hubo rollo. Durante esta entrevista, porque llamo yo entrevista porque no sé cómo llamar, charlas, Sí, está conversa. guay, una charla, sí. Este es natural, y abierta a contestar, bueno, todo lo que iban poniendo por aquí. A gente que estuvo aguantando todo directo, todos los dos directos, pues Ya. también agradecerle un montón que estuve viendo cómo va gente, jolín, está muy. Como si lo está pagando bien, ¿no? En el sentido que están pues participando, también vemos directos. Anímate como hacer más. Pues sí, jo, pues yo darte las gracias a ti porque pasé no pipa, fui súper ameno. Dame sensación de que te coñezo de fai tempo, así que es algo muy positivo. nada, eso. También hay gente que espero que, pues que estuviese entretida, que descubriese algo nuevo, aunque reflexionase con algo, y listo. Como decía antes Fernando, cuando yo decía, no, gracias, Gonzo, por bueno, tal, y no, no, si me estás haciendo favor, tía, a mí, que yo estaba aburrido en la casa. Yo no tenía nada que Total. hacer. Que al final, pues eso, charlas, acabas hablando de cosas que a lo mejor ti no te estabas planteando en ese momento, mola moito. Y sobre todo también por la conta que levas y por el trabajo que haces, que creo que es muy, muy importante, pero también está muy, muy bien feito, eso. Bien feito. Agradeces todas las palabras. Sí. Pues nada, agradecer Chiso que te prestaras. Seguiremos eso, haciendo más directos. Mañana Ortiga, a ver si Galloso se presta también a hacer directo. Que esta cuarentena pase lo más rápido posible, que todos estemos bien. No haya más gente pues, que está padeciendo lo que está pasando ahí fuera, ¿no? Total, muchísimo ánimo a todas y a todos. Que acabe rápido. Pues nada, graciñas de verdade e un bicazo a todo el A mundo que ti. nos sigue siguiendo.